Sonia María García García, autora xa dunha guía sobre o caurel, traenos agora da manda editorial Canela Un ano no Carballal, dende a vida tradicional aos novos tempos no caurel. Un libro no que fai unha pequena introdución arredor do caurel, pois do clima, da flora, da fauna, logo máis específico do Carballal, desa zona, desde a arquitectura, as casas, a luz, todo, e logo, realmente, a parte central do libro é ese ano no Carballal, que ela vai explicando mes a mes como é a vida actual ali, pero tamén como era, porque aparece recollidas pois, moitas cantigas populares, moitas historias, moita fotografía, tanto actual como de anos pasados, que nos conta pois eso, un pouco como foi transcurrindo o tempo e como foron os cambios nesta zona tan específica da nosa Galicia.